Son Paula Frieiro, pertenzo ao Grupo de Estudos en Traballo Social e vou a presentarvos a miña tese, que neste caso centrouse nun estudo que abordaba a influencia das redes sociais sobre os trastornos da conducta alimentaria. Cabe destacar que os trastornos da conducta alimentaria son moi prevalentes na adolescencia, xa que ocupan entre un 6 e un 8% de prevalencia neste grupo de idade. Ben, normalmente adoitanse abordar as cuestións máis físicas dos trastornos da conducta alimentaria, sen chegar a darlle resposta a esas cuestións sociais e familiares, non? Entón, ante isto, quixemos abordar, dende o propio traballo social, a socialización que se produce en redes sociais e tamén as variables sociofamiliares. Deste xeito, identificamos que a socialización en redes inflúe negativamente nos trastornos da conducta alimentaria. Ante isto, tamén quixemos crear un xogo, unha ferramenta tecnolóxica para promover un uso seguro e responsable das redes sociais entre a adolescencia, entre a poboación máis nova. E como conclusión final, identificamos como o traballo social é unha peza clave na intervención social coas persoas que padecen trastornos da conducta alimentaria.